O aínda alcalde de Ribeira, o nacionalista Luís Pérez Barral, recibido entre aplausos da veciñanza na concentración en defensa da sanidade que, como cada xoves, se celebra no municipio. Pola contra, cargaron contra Vicente Mariño, líder do PBBI, tamén presente nesa manifestación. Que tal, saudos? Tratase do primeiro acto público logo de que os independentes do PBBI dinamitasen o pacto de goberno para apoiar unha moción de censura liderada polo Partido Popular. Vémolo de contado antes os titulares. Reunión da voceira nacional do BNG coa AMPA e a comunidade educativa do Colexio Ana María Dieguez de Asados en Rianxo para interesarse pola súa problemática. Pontón pediulle á Xunta que cambie as ameazas por solucións e dunha vez por todas dote o centro dos 3 profesores que precisa, favorecendo así unha educación de garantías pros nenos con necesidades educativas especiais. Pleno de organización en Lousame tralo relevo na alcaldía, o novo goberno contará con 3 dedicacións parciais. En canto á organización do Executivo, o alcalde Esteban Ares asumirá as competencias propias da alcaldía, tamén urbanismo, persoal, economía, facenda e tramitación administrativa. Zona Aberta de Vilagarcía fai un balance moi positivo da campaña de verán dende o colectivo de comerciantes e hostaleiros. Explican que a tempada foi moi boa en canto a vendas. Agora na entidade traballan xa coa vista posta no Nadal. O Museo de Pontevedra quere expoñer a derradeira lección do mestre de Castelao. O presidente e o vicepresidente da Deputación mantiveron un encontro co presidente do Centro de Galicia de Bosaires para iniciar as conversas cara a unha cesión temporal desta peza do Rianxeiro. O obxectivo é poder expoñela no ano 2026. Ribeira acollerá o 12 de outubro a segunda edición da Milla da Hispanidade, a proba organizada pola Escola de Boxeo El Canario, conta este ano coa homologación da Federación Galega de Atletismo. Están vendo as novas do día, comezamos. O BNG insiste en criticar o que o seu xuízo unha manobra bochornosa do Partido Popular para facerse coa alcaldía de Ribeira co apoio de 4 concelleiros do PBBI. A voceira nacional Ana Pontón afirmou que a moción de censura non vai frear o ascenso do bloque. Pontón cualificou de bochornosa a moción de censura presentada polo Partido Popular en Ribeira. Segundo ela, responde a intereses escuros, cunha motivación clara: apartar o BNG da alcaldía, despois de algo máis de 2 anos de boa xestión e traballo. En Ribeira estamos vendo unha moción de censura que é bochornosa e que ademais ten unha única motivación, e é que Ribeira tiña un gran alcalde que estaba facendo moi ben o seu traballo, que estaba actuando, poñendo en marcha unha transformación do concello e que isto cada vez tiña un maior apoio popular, e isto é o que non soporta o PP, que estamos vendo que con artimañas, con presións, con pactos escuros dos que non coñecemos cal é a súa letra pequena, pois quere ir en contra de Ribeira, en contra do avance. Nos estamos convencidos e convencidas que Luís Pérez Barral, que hoxe sigue sendo alcalde de Ribeira, nas próximas municipais volverá á alcaldía da man da cidadanía, e que este tipo de manobras o único que poñen de manifesto é un Partido Popular que está moi nervioso, que por certo está volvendo as peores mañas que recordábamos neste país, e que sabe que está pois perdendo apoio electoral e busca con este tipo de pactos escuros intentar aferrarse ao poder. Pero eu creo que hai unha cidadanía que cada vez ve máis claro que a alternativa é o BNG e que este tipo de xogadas tan sucias vai sair moi mal. Bueno, a voceira nacional do BNG facía estas declaracións en Rianxo, onde acudiu para manter unha xuntanza con representantes da AMPA e da comunidade educativa do Colexio Ana María Dieguez de Asados e interesarse pola súa problemática. Pontón pediulle á Xunta que cambie as ameazas por solucións e dunha vez dote o centro dos 3 profesores que precisa, favorecendo así, dixo, unha educación de garantías pros nenos con necesidades educativas especiais. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, reuniuse con representantes da AMPA e da comunidade educativa do CEIP Ana María Dieguez de Asados.
os que trasladou o seu apoio nas súas reivindicacións, de cara a conseguir unha mellor atención para os nenos con necesidades específicas, os que, segundo ela, a Consellería de Educación lles nega o profesorado que precisan de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe. Por esta razón emprazou a Xunta e por extensión a Consellería de Educación a deixar de lado as ameazas e a aportar solucións para que o alumnado con necesidades educativas especiais reciba a atención que precisa e a que teñen dereito. É absolutamente impresentable que teñamos a un goberno do señor Rueda que ano tras ano fai que as familias que teñen nenos e nenas con necesidades educativas especiais teñan que sair á rúa para reclamar a unha atención de calidade que teña en conta esas necesidades educativas especiais. É tamén impresentable que teñamos a un goberno de Rueda que ante unha comunidade educativa que está reclamando algo que é xusto, a única respostas que teñan sexan as amenazas e a prepotencia. Creo que eso non é de recibo nunha sociedade democrática e que a primeira responsabilidade que ten un goberno é a de escoitar a cidadanía, sobre todo cando a petición que están facendo as nais e pais de Asados non é máis que a petición que fixo o propio centro educativo de cales eran os recursos que necesarios para poder atender toda a demanda que ten este colexio. Dende a AMPA agradeceron o apoio do BNG e o feito de terse interesado pola súa problemática, presentando unha iniciativa no Parlamento para abordar esta situación. Dende a entidade din que seguirán pelexando para reivindicar os recursos dos que carecen na actualidade. As ameazas están aí, son públicas e notorias e, bueno, hai que ter responsabilidade, as familias, claro, estaban preocupadas, os nenos tiñan que botar ao cole, eso era unha realidad, así que, bueno, a pesar de que as familias non querían volver, eso hai no que decir, pero, bueno, facendo un exercicio de responsabilidade, voltaron os nenos ao cole, a pesar de que, bueno, non teñen a ben sentarse con nós, que nós queremos decir e deixar claro que en todo momento nós fomos moi conciliadores, sempre de boas, pretendendo que nos escoitasen, de que se sentaran con nós e co centro, a ver esos números, a ver que recursos podíamos negociar, pero eles, nada, non tuveron a ben de recibirnos, con esas ameazas, pois tampouco que entendemos moi ben, pois é o único que temos, esa é a realidade. E como cada xoves, os membros da Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza concentráronse en Ribeira. Denuncian que o centro de saúde conta cun terzo menos dos médicos asignados, o que incide directamente na calidade asistencial e na saturación doutros servizos. O alcalde de Ribeira foi recibido neste acto entre aplausos, mentres que o líder do PBBI entre apupos. A loita pola incorporación de médicos segue na rúa. Cidadáns de Ribeira concentráronse ás portas do Centro de Saúde este mediodía, convocados pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, para reclamar a cobertura das prazas que aínda continúan sen cubrir. Falta como un tercio dos médicos que terían que estar asignados, que están asignados, pero que non están presentes, non están cobertas esas plazas. Eso fai que a carga de traballo recaia sobre os que quedan, saturándoos, impedindo que a atención sexa a que ten que ser, fai que ao mesmo tempo haxa un montón de personas que carecen dun profesional asignado. Se ti non tes un profesional asignado significa que hoxe tócache con este, mañán co outro, é dicir, mal para ti, porque a persona que te atende non conoce o teu historial clínico, mal para a persoa que te atende, porque se ve obligada a tomar decisións sin que lle dé a tempo nos que teñen 5 minutos escasos para atenderte. Non poden, non é posible unha atención médica en estas condicións, non. Teñen que poñer persoal para cubrir as prazas que están sen cubrir. A esta movilización, que se repite semanalmente, virase sumar o gran acto de protesta previsto para o sábado día 11, no que 5.000 persoas formarán unha cadea humana entre o centro de saúde e o hospital. Queríamos facer algo que teña máis visibilidade, máis repercusión. Parecenos que eso pode ter un pouco máis de repercusión nos medios. Si con eso se consigue chuzar un pouquiño máis en aqueles que teñen que tomar as decisións que mellorarán isto, pois, a ver, por intentalo que non quede.
Como cada xoves, representantes das diferentes forzas políticas de Ribeira sumáronse á concentración. Entre eles o alcalde, que foi recibido cunha gran ovación en sinal de apoio tras a presentación da moción de censura. Non así o seu xa ex-socio Vicente Mariño do PBBI, a quen os manifestantes lle fixeron chegar o seu malestar o berro de fora traidor. O Concello de Lousame celebrou o pleno de organización tras o relevo na alcaldía. O novo goberno contará con 3 dedicacións parciais, unha pro alcalde de 33.500 euros e 2 para Silvia Agrafojo e Ramón Martínez, que percibirán 23.500 euros ao ano. En canto a organización do Executivo, Esteban Ares asumirá as competencias propias de alcaldía, urbanismo, persoal, economía, facenda e tramitación administrativa. Silvia Agrafojo, primeira tenente de alcalde, continúa a fronte de servizos sociais, igualdade, xuventude, educación e cultura, mentres que o segundo tenente alcalde, Ramón Martínez, será concelleiro delegado de Obras e Servizos Públicos, Alumeados e Infraestructuras Viarias. Establécese unha terceira tenencia de alcaldía para José Antonio Cés, concelleiro de Seguridade e Protección Civil. Así mesmo, acordáronse 2 delegacións especiais para Mariel Agrafojo en Deportes e Jessica Fernández como edil de Parques, Xardíns e Turismo. O Concello de Pontevedra manifesta a súa repulsa contra o ataque de Israel á flotilla de axuda a Gaza. A Xunta de Goberno local aprobou esta mañá un acordo para censurar esta manobra do Estado israelí que consideran busca impedir a entrada de axuda humanitaria en Palestina. Entre os activistas retidos está a galega Sandra Garrido. Esta decisión enmárcase no posicionamento xeral do Concello de Pontevedra fronte ao xenocidio. Constituye unha vulneración grave do dereito internacional e que evidencia a intención de non permitir a entrada de axuda humanitaria na Palestina. Demandamos ao goberno israelí a liberación inmediata das persoas detidas de maneira ilegal, así como o fin do xenocidio que está a executar sobre o pobo palestino. Supoño que este acordo tampouco lle gustará ao señor Domínguez, e que volverá a instar a Fiscalía para que nos abra un expediente e, bueno, co cal a Fiscalía vai ter moitísimo traballo con todas estas decisións que nos parecen absolutamente fora de lugar, non? O BNG non dá por perdida a batalla do asilo de Cambados. Os nacionalistas insistirán no Parlamento galego na necesidade de que a Xunta adquira o Pazo de Montesacro para que volva a prestar os seus servizos como residencia de maiores. Tamén pedirán á Xunta que se acolla o dereito de retracto que se pode aplicar en bens protegidos, unha medida que tamén demanda o PSDG. Coa confirmación da compra do Pazo de Montesacro por parte dun grupo empresarial, Cambados esgota as vías para evitar que o asilo acabe convertido nun complexo turístico. O BNG mantén que a operación aínda se pode salvar, insistindo en que o inmoble aínda pode ser destinado á residencia de maiores. Preocúpanos moito que ao Partido Popular non lle interesa absolutamente nada preservar o patrimonio. Temos exemplos de abondo onde non fai absolutamente nada deixando ou no desleixo, no abandono ou, en casos como este, non adquirindo para o público. E vemos como, máis unha vez, o que si fai o Partido Popular é actuar para facilitar o negocio, os seus amigos, as grandes corporacións e a todos aqueles que especulan. Os nacionalistas seguirán presentando iniciativas no Parlamento galego para non deixar escapar o que eles consideran unha oportunidade. Acusan o PP de chegar a este punto porque din era a onde eles querían chegar. Tiñan claro cal era o punto onde querían chegar, non? E era facilitarlle, efectivamente, o negocio a unha empresa. Temos que decir, polo que salen nos medios, porque non temos máis información, unha das cousas que preguntaremos a Xunta, unha persoa que era pois o alto directivo do Santander, sigue sendo, inda que ahora en Portugal, e que se se vai ao rexistro pois de mercantil e demais, podese ver que todas as súas actuacións están relacionadas ca especulación inmobiliaria, non? A nivel local avanzan, non van favorecer a modificación de usos do asilo que se ten que someter ao pleno ou ser un elemento catalogado. O voceiro do bloque en Cambados, ademais, parecelle raro que os compradores non pasasen polo Concello para facerse co compromiso de que vai haber unha modificación urbanística. Hai unha figura dentro da lei de
de ordenación do territorio, que se chaman os PIAs, os plans de interés autonómico, e que como ven, os proxectos de interés autonómico, perdón, e que eses van directamente ao Consello da Xunta e os pode aprobar. Nos extraña moito que se faga unha inversión de 3 millóns de euros, máis de 3 millóns de euros, sin contar con esa aval. Por lo tanto, nós non vamos blanquear a postura do Partido Popular nun pleno. E pídenlle á Xunta que exerza o dereito de retracto que se pode aplicar a bens protegidos e que se comprometa a non facer un cambio de usos. Imos seguir a demandar que isto é un espacio protegido, está dentro do BIP, que hai instrumentos na Lei de Patrimonio que permiten o tema de tanteo e retracto, que xa o pedimos no Parlamento, que xa o Partido Popular votou en contra, pero de logo imos a seguir insistindo para poñer en evidencia que siga habendo esa figura. Unha medida que tamén demandan os socialistas, que presentaron no Parlamento galego unha proposición non de lei que será debatida a semana que ven. E o Concello de Cambados queda sen combustible para os coches da Policía Local. A empresa suministradora deses carburantes tomou esta decisión polo impago de varias facturas. O motivo está no exceso de gasto da Concellería de Obras e Servizos que dirixe José Ramón Abal de Cambados Pode, que non permite que se aproben máis facturas. Hoxe era o seu compañeiro de goberno, Liso González do BNG, o que cargaba contra a xestión do líder de Cambados Pode. O concelleiro de Obras ten que darse conta que é concelleiro de Obras e Servicios e, polo tanto, el quixo esa competencia e ten que ter os servicios actualizados e non decir que as facturas as ten que aprobar outro, non. As facturas conformas o concelleiro da área, e neste caso esa é a súa área e un servicio que neste caso quedou sin cubrir e non hai nestes momentos a empresa de gasoil non sirve ao Concello de Cambados. Por lo tanto, a partir de aí hai que tomar unha serie de medidas. Bueno, a volta da publicidade falamos desas conversas que activou a Deputación de Pontevedra para que unha das obras máis icónicas de Castelao, a derradeira Lección do Mestre, se poida expoñer no Museo de Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello da Pobra informa da licitación das obras de ampliación da Escola Unitaria da Granxa na parroquia de Santa Cruz de Lesón. A actuación ten como principal finalidade dotar dun novo espazo destinado á veciñanza e ás entidades culturais da parroquia. O proxecto, impulsado pola Concellería de Participación Veciñal, conta cun investimento de algo máis de 103.000 euros. O proxecto contempla a creación dunha nova edificación que acollerá actividades veciñais e culturais, así como reunións da comunidade. Tamén se habilitará unha zona de despacho e 2 aseos. E a Xunta autoriza unha planta de xestión de residuos para a valorización de redes de pesca en Boiro. O proxecto recibiu informe ambiental favorable, resolvendo que non se prevén efectos adversos significativos sobre a contorna. Aínda así, a autorización está supeditada ao cumprimento dunha serie de condicionantes en relación coa protección da atmosfera e contaminación acústica, poboación e saúde, augas e leitos fluviais, xestión de residuos, integración paisaxística e protección da fauna e da vexetación. O novo centro, que se emprazará no lugar de Vilariño xunto coas outras naves da empresa, almacenará e clasificará residuos non perigosos cunha capacidade de 2.000 toneladas ao ano e un máximo de 4.000. Balance moi satisfactorio da Concellería de Turismo de Ribeira no que respecta á campaña de verán. Preto de 2.500 persoas pasaron pola oficina do Malecón dende mediados de xuño ata mediados de setembro. Hai que engadir a estas cifras as numerosas consultas telefónicas. Visitantes nacionais aloxados en vivenda turística. Este é o perfil maioritario dos turistas que este verán optaron por Ribeira como destino vacacional. Así se desprende dos datos da Oficina de Turismo a través das preto de 2.500 visitas presenciais rexistradas durante a tempada de verán. Aínda que a procedencia segue a ser maioritariamente de Galicia e de outras comunidades autónomas como Madrid ou País Vasco, destaca tamén un incremento progresivo de visitantes de outros países como Francia, Alemania, Bélxica ou Portugal. As visitas, este ano temos casi 2.500 visitas físicas, é dicir, temos un aumento importante dentro do que é a visita de turistas para solicitar información. Hai que ter en conta
que estes resultados que podemos obter son os que entran dentro da oficina de turismo e non de todo o cómputo de turismo que hai dentro de Ribeira, que é bastante máis amplio do que vamos a comentar aquí agora. Nos encontramos con que entraron cerca de 850 personas só na oficina en agosto, que foi o mês máis importante. Incrementouse notablemente as visitas de fora de Galicia, así como tamén dende fora de España. A procedencia dos visitantes, a gran maioría, procedían de outras comunidades autónomas, como veño dicindo, os galegos tamén nos visitan, así como estranxeiros. A nota negativa refírese ao servizo de transporte público no que se centran a maior parte das queixas referidas á escaseza de frecuencias e incumprimentos horarios. Se manteñen, porque non todo vai a ser positivo, queixas acerca de a falta de horarios e de claridade, transparencia e frecuencia no servicio de autobuses que presta Monbus. Teñen que exercer, dende aquí de novo, valorar o traballo das técnicas que están tendo que exercer como intermediarias ca empresa cando non é a súa función, por a deixadez de Monbus que non presta o servicio que deberían. A estadía media é de 3 a 7 días e o motivo principal das consultas ten que ver coas festas, actividades culturais e o patrimonio natural, destacando Sálvora como principal reclamo. Zona Aberta de Vilagarcía fai un balance moi positivo da campaña de verán. Dende o colectivo de comerciantes e hostaleiros explican que a tempada foi moi boa en canto a vendas. Aseguran que detectaron nos últimos meses un repunte de clientela que se achega aos seus establecementos atraída pola ampla oferta e todos os servizos que ofrece a cidade. Agora, na entidade, traballan xa coa vista posta na campaña de Nadal. O verán de 2025 foi bo para o comercio e hostalería de Vilagarcía. Este é o balance que fai Zona Aberta unha vez pechou a súa campaña estival. Dende o colectivo salientan o repunte de visitantes á cidade que tamén se deixou notar nos establecementos de proximidade. A verdade é que é bastante positivo porque, bueno, a temporada foi moi boa, houve moi bo clima e aparte ademais notamos un repunte de xente en Vilagarcía de fora, incluso estranxeiros que non se notaba tanto. Pero sí que é verdade que a campaña de verano foi boa por eso, porque o turismo aumentou bastante nesta zona e iso implica pois moi boa campaña, claro. Con estes datos dende Zona Aberta entenden que Vilagarcía segue a recuperar o seu esplendor como referencia comercial da comarca. Eu penso que sí, claro, a verdade é que temos un comercio bastante amplio, sobre todo, bueno, temos outro tipo de atractivos para a xente, como pode ser o tren, como pode ser os cines, como pode ser o porto. A ver, todo eso implica que a xente veña máis un pouco a acercarse a Vilagarcía a mercar, que bueno, que tamén é interesante. E logo do verán, na asociación traballan xa en actividades dinamizadoras para o outono, aproveitando o tempo dos magostos e optando de novo por non promover ningunha campaña pro Black Friday. Ademais, teñen xa a vista posta na campaña do Nadal, unha das máis importantes para os seus establecementos. Faremos algo agora para o tema do otoño, o tema do magosto e isto, e despois xa implicados máis no tema das Navidades, que, bueno, que é unha campaña forte para nós e que temos que preparar con máis tempo porque evidentemente sempre facemos algo diferente todos os anos. Das iniciativas dos últimos anos que máis gustan á clientela. Sobre todo o Nadal de Disney, iso é o que máis chama a xente, por suposto. Pero bueno, temos, por suposto, o sorteo, que tamén é algo interesante, que máis facemos. O ano pasado colaboramos co Concello, con servicios sociales, no tema dun paseo a xente maior para mirar as luces, que tamén este ano vamos facer. Facemos unha chocolatada solidaria. Tamén avanzan, fará un especial esforzo para mellorar a ambientación do Nadal, sempre un atractivo para animar as vendas. E aínda en Vilagarcía, os traballadores da Praza de Abastos participaron nunha acción formativa onde perfeccionaron os seus coñecementos sobre atención ao cliente, marketing e preparación e presentación de produto. A xornada na que participou a ampla maioría dos praceiros, en torno a unhas 60 persoas, é unha das accións subvencionadas no marco da Rede de Mercados Excelentes de Galicia, da que forma parte Vilagarcía. En concreto, os asistentes
estudantes aprenderon sobre como mellorar a súa comunicación cos clientes, por exemplo, sabendo xestionar as queixas e reclamacións que poidan xurdir. Por outra banda, tamén aprenderon nocións básicas sobre escaparatismo, rotulación e serigrafía, adecuación da imaxe, deseño e montaxe. Por último, tamén recibiron algúns apuntes sobre técnicas de venda e publicidade. O selo Mercado Excelente foi concedido pola Dirección de Comercio da Xunta, supón un recoñecemento á calidade do mercado vilagarcián, ademais de outorgar outros beneficios como facilitar a obtención de axudas para realizar este tipo de actividades. O Museo de Pontevedra quere expoñer a derradeira lección do mestre, a obra Cume de Castelao. O presidente e vicepresidente da Deputación mantiveron un encontro co presidente do Centro de Galicia de Bosaires para iniciar as conversas cara a unha cesión temporal desta peza do Rianxeiro. O obxectivo é poder expoñela no ano 2026. Primeiras conversas entre a Deputación de Pontevedra e o Centro de Galicia de Bosaires cun obxectivo claro, negociar a cesión e exposición temporal da obra de Castelao a derradeira lección do mestre no Museo de Pontevedra. Para que Castelao poida impartir o día de mañá a súa derradeira lección na súa segunda casa, o Museo de Pontevedra. Unha lección de humanidade, unha lección da sensibilidade na homenaxe ao seu amigo asesinado Alexandre Bóveda aí na Caeira, unha lección de memoria histórica, unha lección da mellor tradición do pacifismo e denuncia das atrocidades bélicas. A derradeira lección do mestre forma parte da colección Galicia Mártir. Son 31 debuxos repartidos en 3 álbums sobre a Guerra Civil realizados polo galeguista Rianxeiro. O Museo Pontevedrés garda estas obras, entre elas o debuxo orixinal que serviu de base para a elaboración deste cadro, que se custodia na Argentina. A lámina orixinal do cadro de Castelao está aquí. Nos parecía razoable abrir as conversas para que o cadro tamén poida estar aquí con todo o valor simbólico que ten expor unha das grandes obras no imaginario cultural galego. E iniciamos un traballo para que o considerado por moitos como o Guernica galego veña a Pontevedra. Tanto a Deputación como o Centro Galego de Bosaires amosaron a súa boa predisposición para chegar a un acordo que permita que a obra se expoña en Pontevedra no ano 2026. Pero el cuadro conceptualmente no es propiedad solo del Centro Galicia, es de toda Galicia, es de todo el mundo galego, es de todos los galegos y de todas las galegas. Esto me conciencia, todos galegos y galegas mirando el cuadro, es que no dejen de verlo, y es que no tengan que viajar a Buenos Aires para ver o cuadro. O Museo de Pontevedra non se entende sen Castelao e Castelao non se entende sen o Museo de Pontevedra. Aquí guardamos a mellor colección da súa obra, a máis completa e a máis estudada. E con todo, temos que recoñecer que a súa obra cimeira non está aquí, nunca foi exposta no museo, co bonito que sería vela dialogando co resto da súa produción. Dende a Administración Provincial consideran que acoller este cadro suporía un fito histórico para a provincia, onde nunca se chegou a exhibir a obra. Tamén avanzar cara a consolidación de Pontevedra como un motor para a cultura, despois de clausurar a 32ª edición da Bienal de Arte. E antes de marchar un apuntamento deportivo, Ribeira acollerá o 12 de outubro a segunda edición da Milla da Hispanidade. A proba organizada pola Escola de Boxeo El Canario conta este ano coa homologación da Federación Galega de Atletismo. Por segundo ano, a Escola de Boxeo El Canario organiza en Ribeira a Milla da Hispanidade. Desenvolverase o propio 12 de outubro con saída ás 11 da mañá dende o Malecón. O percorrido inclúe 2 voltas ata a Praza de Abastos con distancias menores para as categorías inferiores. O recorrido sairá de aquí da Avenida da Malecón, un recorrido consistente en 2 voltas, dende aquí hasta o Mercado Municipal, dando a volta aquí no edificio da Cruz Roxa que temos aquí a nosa espalda. Os interesados en participar dispoñen de prazo para inscribirse ata o mércores 8 de outubro. Poden facelo a través da web carreirasgalegas.com. Y esperamos que vengan de los mejores atletas gallegos, aparte de todos los corredores locales que suelen ir a todas las participaciones que hay por aquí. Y decir que hay desde la categoría pitufo hasta máster. Y se pueden inscribir en Carreras Gallegas.
agradecer al Ayuntamiento y a todos los patrocinadores que siempre colaboran con estos eventos deportivos que organizamos. Este año ya es el cuarto que hacemos y vamos a por el quinto el día 31 en la pista de atletismo de La Fiteira. Dende o Concello animan aos ribeirenses a participar nesta proba enmarcada na liña de promover o deporte e os hábitos saudables entre a cidadanía. Rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Aquí de contado unha nova edición do programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.